Hola, aquí Fran da Lobeira. Novo mes e nova lista das 50 do YouTube. E hoxe, por ser novo sistema de valoración, non hai corte. Podedes pasar a ver o vídeo explicativo nesta ligazón de aquí. Dentro intro. 50. Boa tarde, boas días, boa noite, boas madrugadas. Cando sexa, bueno, tampouco é moitas máis. 49. 47. O que se chama moitas veces violencia estrutural. 46. Pois viaxa con entrevistas a través das mellores anécdotas que podemos atopar pola rúa. 45. Despois de decidirme, non traes outra... Eu traio xente de calidade. Estamos 44. Na iglesia de Tiobre, de origen románico, na que temos a maior representación no timbal. 43. 42. Somos Alberto Dentía e voltamos outra vez máis ca nosa sección Non se estresen. 41. Onte chegamos a Caldas. Maravilla. Os vídeos que vou a gravar a partir de agora van a ser gravados co móvil. 40. Trinta e nove. Contigo, Beco. Outro onde está abaixo, non? Mírate ben, pero que a mí pareceme precioso. Así que nada, imos facer un vídeo aquí en Pasarón. Mataría a esas señoras que van falando e che cortan o paso. Pois mira, Loli, lo que te decía, Sandra Román, técnica superior en dietética e ademais fai divulgación nas redes sobre este mesmo tema. 35. Grazas, moitas grazas. 34. As persoas con dano cerebral e as súas familias poden acceder a diferentes tipos de recursos e axudas. 33. Todo o que entra dentro, non? Entón, iso fai nos máis resistentes aos antibióticos. 32. Porque gracias ao seu traballo, descúbrensenos as maravillas do planeta. 31. Tortillas. Outra edición de paquetiños roleiros, desta vez vástagos de Sundigurat de Shadowlands. 30. Así que non nos chega con eso, senón que queremos que se acabe cos laboratorios de experimentación animal. 29. Novas publicacións que vayan xurdindo e que estén relacionadas co mundo da gaita. 28. É profe de lingua e literatura galegas no IES da Pobra de Caramuñar. 27. 26. Son Laura, xornalista, e invítoche a aprender xunto a min todo o posible sobre o ciclo menstrual. 25. Boas tardes, ou agora que estes vendo, pero non é agora, é sábado pola mañá e non estamos para pensar moito. Hai que aclarar. 24. O que máis nos gustaba era que nos dixeran a fala, neno, a fala. 23. García, igual que a nosa nai, igual que a nosa boa, igual que a nosa bisaboa. Boa tarde, vindes un día máis aquí a un directo máis no Twitch de Aquí Chero Papá. 21. Hola, estamos aquí na segunda intervención do Festival Culturban. Estamos con Davixino, de Burela. Mas tamén xeral desde sempre, quitando o verán en que non tiña mijos e me destrocei o estómago con licorca. Fiado libro, traigovos un vídeo moi breve para explicarvos un reto aínda máis breve que poderedes facer de xeito moi sinxelo. 19. Gracias aos vídeos que nos ten aquí un chaval que me chamou para botar unha man con Luca e iso é de agradecer, sabes? 18. Son José Iglesias, un mariñero de Galiza. 17. Son José Turbegal e sempre vou acompañado do meu sacho selfie. 16. Descubrindo roteiros novos, espectacular o contacto ca natureza. 15. Aquí na miña canle a identidade de un galego. 14. Que che parece o meu novo outfit? O teu novo que? Que che pasa na boca? O teu que? Estou falando da miña experiencia hospitalaria e a situación de privatización da sanidade do Hospital de Ourense. 12. O cheiro a orgasmo de Kim Kardashian. 11. Moi especial. Que estamos de aniversario. Si, señor, non vale furar, cumpre un ano. Hoxe estamos con Flori de Goyán, que leva 30 anos de percorrido de peluquera. Flori, como foron? Hola, que tal? Benvidas a Recuncho Gamer. Seguimos repasando os xogos máis caros para as diferentes... Nove. Virán máis? Virán. Cando? Non sei, aínda que bucear,
para canto menos iso. Se polo que sexa, coñeces o tempo e poucos pratos máis fresquiños nos ocorren ca esta ensalada libanesa que estades tardando en probar. Non tiño confirmado, pero chegaronme así noticias de que de sacar así músicas novas. Eso é correcto? Moi correcto, Mario. Sí. Escondades. Moi boas. Desta vez encontrome en ADE para saber que opinan os estudantes sobre os estereotipos que se lles atribúen. Unha semana máis a Peche Perimetral. Xa é un sin parar de vaca. Curiosidad por casi todo. Quero analizar casi todo. Nos Diario é o xornal máis empregado nas aulas de Galicia e non só polo profesorado de galego. E eu dicía que vou pa cama, que non quero velo máis. Pero mira, que ahora ven a parte máis bonita. E o número 1. E isto foi todo por hoxe. Lembra que podes achegarme ás canles que ti coñezas, a estas, as nosas redes sociais, a este enderezo electrónico e todo iso ligado neste sitio web alobeiratoday.gal. Parabenizar dende aquí a xente de Chíos en Galego polos seus 10 anos de vida, 10 anos poñendo o galego no Twitter. E por 1000 chíos máis para o galego que a nós na Lobeira Today parecen nos poucos. Nada máis, agardo che gustase este novo formato da listaxe, vémonos noutra e apertas!